Hola, señoras e señores, son as 7:01 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Sí, xa sei que vos gusta este programa, nos encántanos que vos guste, pero aínda así pido todas as tardes que nos sigades en Instagram. Así que, @Voltas co Prato, aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención, porque hoxe, atención, porque hoxe, veñen, dous cracks, xa os coñecedes, son como da casa, son espectaculares. Pido un fortísimo aplauso para Xulio Mato, Begoña Vázquez, vamos aí! ¡Ay! Sí que é verdad que nos aparta. ¡Ay! Sí, é verdad, non se aparte, non se aparte. Que pasa? Nada, dinche así fuerte un pouco. Perdíchesme, tío, é que estou como un touro. Sí, sí, sí. É que hacer por barcos Todo estar feito, floreado, todo floreado. Sí, varte chamar de Ferrol, para ir para ali para os Sí, astilleros. ferroatlántica son, son como un animal. Os astilleros de Arzúa, Os astilleros de Arzúa, exactamente. Sí, sí, sí. Hoy, temos que dar un agradecemento. Ah, pensei que era outro sorteo. No, Decía, tamén. estamos a tope con sorteos. No, pero temos que dar un agradecemento porque Lola de Silleda, que está por aquí con nós, onde está Lola, levanta a mão, Lola, trouxonos unha torta espectacular de piña, así que damos un bico enorme. Vaya, ti tamén? As dúas. As dúas están... Pero ti tamén? Torrijas. Fixetes Torrijas, vale. Vale, pois mandamos tamén un bico para ti. Así todos bico os para días, ti, como mira. así Así todos os días. Non sabía. Bueno, tamén temos que dicir que temos o noso concurso fotográfico gastronómico, terceiro concurso fotográfico gastronómico do Voltas co Prato, no que sorteamos o libro do programa. Ata o luns mandade todas as fotografías das receitas de Nadal que estades facendo ou que facedes do programa, e o luns decidiremos cal é a máis bonita, a que máis nos gusta, vale? Poden ser as nosas ou non, podes mandar as de Nadal. Sí, con que sean bonitas. Concurso fotográfico gastronómico do Voltas co Prato. E imos xa a cociñar, porque hoxe, polo que vexo, aquí hai cousa interesante, a ver que nos trae Socorro de Silleda. Ola, son Socorro de Silleda. A mí gustame moito o marisco, gustame a plancha, gustame cocido, un arroz con bogavante, unhas guarnécoras, un bocentolo, unhas almejas, por que non? Agora busco receitas novas para sorprender a miña familia nestes días. A ver que me enseñan estes cociñeiros. Un saúdo a toda a miña familia e a todo Silleda. A ver se adivinades quen son. Cuidado. Son elas, sí, son Begoña Vázquez. Son Begoña Vázquez porque non para quieta nin durante o vídeo. Eso non é verdad. Nin durante o vídeo. Non é verdade. Como que non? Canto. É a persona máis calmada que... Bueno, como Socorro nós polo marisco tamén morremos. Polo Socorro... Que listas somos en Silleda, Sí. Quero marisco. Quero marisco, claro. Claro, exactamente. Pois Xulio, ti queres decidir que lle va a facer a Socorro? Pois mira, porque o marisco é algo que é caro. Vamos, Verdad? Pero o que temos que facer é ese marisco intentar estirar o máis posible para rentabilizalo. O sea, queres ser cutre. No, cutre non. Vale. Rentable. Quero ser rentable. Vale. Entón, mira, con 2 trociños de pescada, medio lubricante e dúas cigalas, vamos facer un prato para 4 persoas. Bueno, moi ben estirado. Entón, que? É caro o marisco ou non é marisco? Vamos facer unha zarzuela. Claro. Ole. Eso, unha zarzuela, un poquinho, xa sabes que é un guisiño de peixe, que leva un poquinho de amêndoa, un majadiño con carne de pemento choriceiro, e a receita original non leva, pero en Galicia temos que botar unhas patacas, entón vamos Porque o de poñer o bogavante só non... Estamos falando que vamos a economizar un prato caro. Perfecto, pois imos facer unha zarzuela, vas facer Xulio Mato unha prato de marisco, zarzuela. asequible para todos. Con moito marisco, así que moi atentos Bueno, para os moito que... non. Bueno, Moito non. estaba intentando darlle un pouco de... Non lle podemos dar o que non ten. Con marisco, para que fagades na casa neste Nadal. Begoña, ti ca outra mitad, porque ti terás a outra metade. Eu tiña outra metade, sí. Eu vou facer un arroz. Vou facer un arroz así un pouquiño caldosete, de cacigale co bogavante. Begoña dalle moi ben os arroces, Sí, mira, non para que, é unha mira. experta en arroces. Non para que, te está dando voltas ao porque... Escoita, é unha experta en arroces. Sí, porque o capador, a conta de... aprendeu a capar. E ese pi rima con campón. Que pasa que non podo dicir nada máis. Antes gastei o meu taco. Sabes que quedouche fatal, Por que? Estábamos ensayando antes. Sí, quedou A perfecto. culpa foi de Julio. Quedou moi ben. Eu dixe a intro super ben. Vale. Si, eu fixo no ben, Sí, Genial. moi ben. Vas facer un arroz caldoso e... Sí, nunha
Así. Non gana. Nunha paella que mira como está, mira como está. Mira como baila. Vale, baila como ti, veña. No, Cociñamos esto- marisco, non voltes comprar, imos con Xulio Mato. Vamos para lá, veña. Pero pensé que vas con Begoña, pero... No, No, dixo que imos con Xulio. Ah, pues veña. Así que... Bueno, pues mira, vamos a empezar con refrito, que es fundamental, ¿vale? Begoña, levo. Levo pa' aí. Tira. Veña, vamos cociñar con Xulio Mato esa zarzuela na que quere rendibilizar, Encántame o paso de baile, Begoña. quere economizar o marisco da casa, vale? Porque sí que é certo que o marisco Sí que é moitas certo, o veces está marisco moi está caro. caro. Sobre todo nestas datas, xa sabedes que é mellor telo e conxelalo, non? Sí, claro. Xulio. Sí, xa había que te lo comprado. Sí. Ahora vamos un pouco xusto. Ahora xa 2 semanas. Préndeme a xirma, por A semana e pico de noite boa vai estar complicado o Sí, tema. sí. Canto cho poño? A tope. A tope pa... Vos a tope pa ou no? empezar. No, sin vos, no 9. Perfecto. Entón, vexo que tes Bueno, aí... mira, allo, cebola, pimento vermello e pimento verde. Con refrito, con que Clásico. empezamos os 70-80% dos pratos, vale? Sí. Loureiro non llevar botar, non? No. Ah. Eu estou de acordo con Begoña, que é demasiado invasivo, eh? Non che gusta botarlle loureiro No, ao marisco? No, o marisco no. Eso que para non o fai naide, para algúns que guisos, sí. sabe... O Xilín, que é un gran chef internacional, lle bota loureiro para cocer o pulpo, eh? Que manda truco, eh? E apareceuche fatal. Pareceume, xa lle mandei a Begoña. Dice, Begoña, mira o que din. Pero se o fai un gran chef internacional, ao mellor para ele está perfecto. Un gran chef que leva moito tempo aos Estados Unidos, non ve un pulpo galego, vamos, hai moito tempo. Claro. Pero é un gran chef. Pero bueno, aí todos nos equivocamos, eh? É humano. Mira, allo, cebola, ahora xa lle baixamos. Ti comichelo con loureiro algunha vez? ou polvo, No. Entón fala sin saber. No, a mí non... Home, vamos a ver. Por favor, cañotas. Falo sin saber, pois podía ser un divulgador como a ti, falando sin saber. Pero eu xa non digo... Cando dixen eu que o teu plato era unha merda? Home, que non se te ocurra, porque levas un remazo... Claro, o sea, entón ti colles e dice aquí que un chef internacional que utiliza loureiro. No, eu digo que para mí me parece unha barbaridade. Tamén digo pulpo hai que cocelo 30 minutos, que me parece outra E barbaridade. ti canto coces? 20. Home, pois é un 30% menos. Home, é moito nun pulpo, Non digo nada. Claro. Isto vai estar aquí refogadiño, non, Eso, Xulio? vamos a hacer ese refogado, vamos a botar un poquinho de sal. ¿Para qué? Para que sube. Eso, ¿eh? Moi ben. Movemos E dalle un pouco, voltas botamos porque o un allo poquinho queimas, de e vamos a servir esta... No, non se queima, xa está baixo. Vale. E vamos prender agua porque vou cocer a pataca aparte. Perfecto. Para botarla despois, vale? Pois marcho con Begoña porque Begoña está un pouco nerviosa, andase movendo dun lado para o outro e quere a miña presencia para calmarse. Veña. Negra, prende ya el fogón, vente para el asador. Quiero arroz con camarón, quiero arroz con camarón. Vale. Cuidado cos allos, Begoña. 664-4834-196 o teléfono de voltas co prato que podedes chamar para comentar todo o que queirades con nós. Ademais, recordade que temos ese concurso fotográfico gastronómico no noso Instagram. E ademais de todo iso, por se fora pouco, repartimos cartiños 50 euros dunha vez, 50 outra, no voltas co prato hoxe da televisión. Do marisco. Buah. Hoxe é que... Cuidado, Espera, hoxe sí que somos a TVG. Oxe, botamos por fora todo, A TVG Que pasada. facendo un programa de cociña sobre marisco. Nunca pasou. Outro día que somos teledeporte, non? En 40 anos de televisión de Galicia, é a primeira vez que vades ver na televisión de Galicia, Bogavante, Cigala, verdad? Nunca pasou. Aproveitade, que isto non vades ver nunca máis. A ver, Bego, como vai ser o teu arroz? Mira, allo, primeiro sofreímolo. Loureiro. 4 follas ou 5. É Na broma. casa de Cañota, na miña, É broma. Loureiro No. Loureiro no. Pero bueno, eu aí teño unha... Sempre digo o mismo. A ver, o loureiro utilizábase moito antes, Sí. porque non había tanta nevera, non había tanta... O sea, non había conservación do marisco nin o pescado, e entonces o marisco, canto máis entraba no que era o país, puñenselle follas de loureiro para que cheirara máis a loureiro, non ao mellor... podre. Entendes? Marisco E en mal despois, estado. que che daban? Claro, non marisco en mal estado, pero moitas veces... Máis cantoso. Exacto. Vale, entonces que se facía? Botábase esa folla de loureiro ou tal para que non, para que cheirara loureiro. Perfecto, entón E aí- quedou aí este rollo. Entón, aí tes allo, cebola, pemento vermello e pemento verde. Exacto. E agora vamos a botar un tomatiño. Moi ben. Podo chamar a convidada que o vai a mirar? Sí, por Pois suposto. veña, vamos recibir
cun fortísimo aplauso, señoras e señores, a Socorro de Sillera. Un aplauso para ela. Hola, Socorro. Arrímate aí, por favor, Begoña. Arrímate aí. Boa, Socorro, que tal? A ver, contalle a Socorro, Begoña, que primeiro de todo, como está, Socorro? Moi ben. Ben? Sí, ben, vida ao programa. E Begoña, contalle que é o que... Mira, o que vas primeiro que facer. fixen foi como facemos todos nas casas. Un sofrito. Moi ben. Un pouquiño de allo, pimento roxo, pimento verde, e agora voulle botar aí un tomatiño. Vale, botelle xa un pouquiño de sal, Sí, sí. para que se nos faga un pouquiño antes o sofrito. Se tuveramos unha tapa, vai máis rápido, Pero non tes. non teño tapa. Ben. Non fai falta. Preguntou unha directora se quería unha tapa e xinlle que non. Pois Pero en alto. Porque eu contestolle as cousas que me pregunta, que nadie o fai. É que eu estaba un pouco sorprendido, porque... Begoña, queres unha tapa? Dixen eu, non está falando ao caso, pero bueno. Vou Pois eso. deixar, No, a ver pero se para di algo que a xente sepa gracioso. que moitas veces falo eu sola. Pero non é que falo sola, porque me falan e digo, bueno, por voulle contestar e contestar. Claro, pero iso chamase educación, verdad? Claro, Begoña? hombre, claro, é que a mí iso deron Non, na moi era casa. educada, é así, é así. Bueno, temos así o sofritiño este. Entonces, despois o que vou facer é botarlle un poquinho de salsiña de tomate, vou nacarar un pouco o arroz e voulle poñer o marisco. Non está Moi mal. rico. Hombre. Viñache bo día, Sí, é verdad que debemos ser o mellor do mes. Viñache bo día porque non facemos habitualmente marisco, Non é bogavante. É boa, No, no. Non é... Isto é... Temos que botar a pasta e arroz todo ao mes. Por culpa de facer ese bogavante. Pa semana todos os días huevos fritos. Non voltes con pato. Están caros tamén os huevos, é verdad? Tampouco, por da casa, obra da casa. Ovos clandestinas, galiñas clandestinas. A ver, entón, nada, ahora vas na carar, botar o marisco e xa está, non? Sí, sí. Non Un ten pouquiño moita de máis viño historia. blanco. Eu botolle sempre un pouquiño de viño blanco para levantar un pouquiño o arroz despois. Ah, E listo. Moi ben. que che parece, Socorro? Moi, hombre, hombre. Home, estás a tope con isto. Bueno, a Por ver. ben, estás a tope con Begoña, a ver se estás a tope con Xuli. A ver. Arrémate Perdona. a Xuli, por favor. Veremos, veremos. Que tal, Socorro? Moi ben, Vais moi ben. nouquitos, anda que... Eu quero dicir claro que a Socorro non coñece de nada, Ah, claro. Pero darlle dous bicos porque a coñeces. Non ou? quero dicir nada isto. Non quero dicir nada. Sí que coñeces. Levámonos moi ben desde hai moito tempo, verdad, Socorro? Vaya. Sí. Pero non vai influir porque é unha No, muller no. moi cabal, Sí, señor. No, si eu dela fío-me, de ti non. De mí podes te fiar o que quieras que eu non voto. Porque xa, pero ao mellor despois aparece unha roda pinchada en sillera, eu que sei. que va, xa sabe que non. Non sei, Bueno, refrito. Bueno, vouche facer unha zarzuela, Socorro. Sí, moi ben. Vale, mira, teño un refrito que estou vendo que é calgao o de calcao. Igual, eh? Calcao o de É cargado tamén. Moi ben, moi Igual, ben, moi ben. exactamente igual. Moi ben. Allo, cebola, pimento vermello, pimento verde e tomate. Entón, deixamos que se nos vaya facendo aí. E teño a pataca cocendo aparte. Moi Que ben. a receita na leva, pero nos vamos a botar porque Bueno. sí, porque nos gusta a pataca. Moi ben. Entón, mira, o que vamos a facer é, aí nese refrito vamos a ir botando algunhas partes do marisco, vale? Mira, isto simplemente vamos romper. Pero esa juña toda está la perdendo. Esta uña toda está No. cocido, isto está cocido. Xa o sei, Vamos a yo. aproveitar, é unha receta de aproveitamento tamén esta, porque Xa, utilizamos xa. as partes cocidas. Deixamos así para que a carne vaya collendo sabor. Claro. Pero a uña eso non lle dá sabor, xo. Todo lle Quero dá dicir, sabor, todo lle dá claro, sabor. pero cando rachas, todo que o rachas problema. aí... Sí, eso pero que todo racha, non podo rachar aquí Non sei, encima. pregúntoche desde a ignorancia. Sí, pero ti sempre preguntas de ignorancia, pero a mí me molesta mo tono. Ah, vale. Non a pregunta, non, Vale. no. Mira, Pero espera, que te pregunto outra vez. botamos a casca. Vou te preguntar outra vez. A ver. Xulio, Dime. e non poderías romper aquí en riba para que a auguiña lle dara un pouco de sabor? Eu pregunto porque non sei, non sei. Pues alégrame que me fagas esa pregunta, Gracias, Cañotas. Xuli. Pero se o fixera aquí non teño apoio, entón podo mancar co coitelo. Bueno, É pero por iso. tampouco estaría mal. Claro. Quedaría Pues mira, bastante hai dúas televisivo. cousas que non vas ver, eso é a gloria. Como retorce. Bueno, entón mira, temos aí xa a cabeza do lubricante e a pata, vale? Deixamos aí que vaya soltando un pouquiño de sabor. Moito máis sabor, por suposto, se o marisco estivera vivo, vale? Ou fresco. Vale? Ou conxelado, pero sin cociñar. Entón vamos soltando A aí. cola porque ya metes ao final. Porque a cola xa está cocida, entón simplemente ao final vamos a pa utilizar para que quentala. colla un poquinho de Claro. salsa, pero isto vai a aportar máis sabor. Vale, E ca cigala vamos a facer exactamente o mismo. Vale, As vale. cabezas vamos a partir e vamos a botar cas patas, Oh, para que vaya que dando rico. sabor aí. Bueno, espera. Socorro, Vale, eu socorro. indo para casa. Estás como... Isto bo, Vai, vamos no, a Estás vamos a como, poder chuchar igual. como con Rosario, sabes? Verdad, sí. Véxote así en trance. Sí, don Ahora Taz, mismo. que es. Véxote O ben. que vamos a Tal facer é cual. pelalas. Vale, As colas vamos a pelar, vale? Para vale. Pois, antes de mandarte en paz a sentarte á zona de sufridores, teño que
preguntar se hai algunha que che chista máis. Ah, no, hasta que probe non hai ninguna. Cara, é Hasta que hoxe probe, é non. difícil, Hoxe é complicado, sí. A ver. Porque as dúas son un pedazo de receitas. A ver, claro. Pois nada, vou te mandar á zona de sufridores, Muy bien. podes ir en paz, no Muy mes bien. Maio, Fillo do Espírito Santo, un aplauso para o socorro de Silleda. Bueno, xa levamos uns días dando ideas para o Nadal na cociña, e hoxe toca o rei dos reis, o capitán da mesa, o máis desexado. Eu, no, o marisco. Sí, xa sabemos que a cousa non está para excesos, pero estes pratos non requiren dun gran desembolso. E como estas, moitas outras receitas que, con pouco de sabor a mar, xa nos enchen o padal. Para estas datas de Nadal queremos facer algo un pouco especial. E parece que con marisco pois todo encaixa. Nós hoxe propoñemos un guisiño mariñeiro de peixe e marisco, destes que quitan o sentido. É un arroz caldoso que sabe a mar, que bota para atrás. E que lle metemos dentro? Pois o básico. É un rostrillo de verduras, un bo caldo e os peixes e marisco que máis nos presten, ameixas, pescada, gambóns, mexillóns, tempo e cariño. Así é como se cociña un éxito, como este programa. Tomade nota que estes pratos salvan unha comida e se non, contadio, porque sería sorprendente. En @voltas co prato, por favor, seguídenos aí, vale? Que estamos moi contentos e contentas de estar un ano máis e vamos saltar ao 2026 con todos e todas vos. Imos con Begoña Vázquez, a ver se está un pouco máis calmada. Fica tranquila. Fica tranquilo. Veña, va, anímate. Que dice? Nah, ahora xa non está motivada. Non, porque agora teño a tarteira ao lume. Entón, É unha tarteira que baila, mira como baila, mira. Ves? tes medo Entón, isto é perigoso. de que se queimen por algunha parte? Porque, por exemplo... Xusto por o medio é o que medo Sí. lle teño, sí. Entonces, sabes, o que faría é baixarlle o lume moi baixiño, entonces, que fora un poquinho máis lento. É que, por exemplo, cando se fai unha paella ou así, a xente preocúpase moito de que este equilibrada, non? Claro, A propia paella. claro, Porque aí está. senón o que podes facer é queimala por unha parte, por outra non. Claro, Es como sei. teñen que estar... Sí, sabes, Como saber o sea, porque pasada. comerías con alguén te explicou. Este verán fixen unha paella, quedou... Con axuda de outra xente. No. Di a verdad. Levei eu a paella. Tú levaste- Había xente que me pero- traía pois o que, o polo, para selar, ou tal, e iba botando, pero eu era o director. Estaba aí, sabes? Moi ben. Que pasaba? No, quedoume bastante ben, a verdade, Con arroz que non se pasa, non? Sí, do brillante. Non sei, non digas as marcas. Sí, pero era ese, non? Non sei cal é, non me acordo. Creo que era o de Ai, o Dios de mío. SOS, sabes? Ti, era ese. Pero que non se pasa. Non sei, Xulio, non sei se pasaba ou non se pasaba. A mí No, non. pero é unha pregunta desde a miña ignorancia. Pero non me gusta ese tonito. Non me gusta ese tono, nada. Mira, vamos a botar a cigaliña así picadiña, como se fora un arroz señorito, vale? Vale. Pa que? Pa que nos renda máis. Ese é bastante arroz meu, señorito. Home, claro, así non tens que andar debullando os mariscos. Outro día fun comer a un sitio en Santiago, moi rico, por certo, que me deron arroz do señorito, pero con todo. O sea, levaba as conchas, No, entón non é. absolutamente todo. Todo señorito non Pero era. chamaban arroz do señorito, era Pois chamabanlle mariscos mal, que o varios. sepan. Bueno, porque Pero era... non era... Pero dixenlle, aquí non podo ser señorito, teño que traballar. Sí. Sí. Non che gustou, verdad? A verdad que non te estaba atendendo moito, porque estaba pensando na pata do bogavante, de que non me fora ningunha concha. É así. A ver, a vida hai que atender o que hai que atender. Di que sí. Que é importante, o presentador ou o arroz? Non sufras, cañotas, Non que é o chores, mismo. É o mismo. Cada día, Cada día. Vos sabedes... Mira, ves? Vos sabedes a fortaleza mental que teño que ter eu Sí. aturando esta xente. E os reforzos que tens que ter no sofá. É o reforzo positivo que necesito con xente como esta. De verdad. Que? Até riste indo por riba. Bueno, que? Como vai? A ver, conta. Mira, vai de maravilla, Mira. Xa lle fuches botando, sí. non? Como lle Cachín. botando, e agora vamos a poñer así, a cabeciña da cigala. Se a queres chuchar despois, pode chuchar, Vale. sabes? Algo bonito que me dis. Chucha a cabeza. Chuchar a cabeza. Vamos a baixar un pouquiño o lume. Canta cantidad de arroz por persona, Ah, canta. que é importante. Espera, iso é un super consello ou non? Bueno, non sei, chámalle o que queiras. Espera. Podería botar máis para que Vamos. se para máis xente. Vamos facer... Eu nunca fixen ben os superconsellos, todos o sabemos. Vale, pero vámoslo intentar. Begoña, de 3. 1, 2, 3. Superconsello! Ahora. Ahora. Bueno, é interesante saber as cantidades do arroz. Neste caso,
Pois o normal sería poñer uns 70-80 gramos por persona, vale? E duplicarlle sempre esa cantidade de líquido. Depois, dependendo, se o queremos máis caldoso, pois un poquinho máis de líquido. Moi ben, ves como te explicaste? Tempo de cocción, Tempo de cocción. tamén. Uns 13 minutos, vale? Ni máis ni menos. Ni máis ni menos. Primeiro levantamos o fervor e ahora xa empezamos a baixarlle un pouquiño o lume. Vale. Vale. E despois reposo uns 5 minutos. Ves Tapadiño, como xa sabe está. moito de arroz? Algo máis? Sei moito de arroz porque A forza de capar. a forza de capar aprendeu o capador. A cortar, de cortar, a forza de cortar. Que dices? Os- Que non o dixaste ben. Non o dixen ben. Digo ben. É que Vamos original... O original ten un taco. Vamos non con pode ser. Xuli. Bueno, pues podía decir, por este Mira. momento... Verdura, Mira. cascas. Xa botei o viño, xa reduceu, entón agora botamos o caldo, vale? Moi ben, eu mentres bota o caldo, que estou vendo aí un caldo maravilloso, brillante, espectacular, vou facer a pregunta de concurso dos 50 euriños. A primeira delas, atender a todos e todas que estades na casa, como se chama a receita que fai hoxe? Zarzuela de pescados e mariscos. Non me dixaste tiña que acabar. Pero estás aquí. Vale, pues veña. Como se Supoño- chama? Zarzuela de pescados e Iba a mariscos. decir o home máis guapo de Silleda, Pois zarzuela de pescados e mariscos. Prohibiches iso a Galicia. Hai nos ben máis guapos, Estás seguro? Non tan salaos, pero máis guapos. Por guapo é salado. Bueno, Aí está. mira. Como se chama a receita de Xulio? Zarzuela. Xa está, con zarzuela chamamos. Zarzuela. Zarzuela Pero de si din peixe e marisco, Pois son 50 euros igual, pero agradecemos máis a pero somos moi colaboración. agradecidos. 664-4834-19. Chamade ao Voltas co Prato, 50 euriños. Bueno, o tema. Xa temos a nosa Dándolle- base en marcha, vale? Sí. Entón, vamos a Ostras, facer ainda non fer- porque acabas de botar o Claro, caldo, acabamos de botar o caldo. Vale, vale. Vamos a facer un machucao. Vale, xa teño aquí 2 dentes de allo que xa piquei un pouquiño, vale? Machucado como metedes a mí. Vale, vamos, lástima. Vamos a botar un pouquiño de sal. E ahora, machucao, por qué? Porque vamos a machucar. Vale. Vale. Machucai. Remagamos un pouquiño allo e aquí vamos a botar... Allo cru, no? Allo cru. Sí. Sí, pues machucaos o allo cru. Vale, tamén podemos asar ou fritir, pero bueno, o básico é cru. Entón, para que nos quede como unha especie de pasta, Joder. isto hai uns morteiros de pedra que son maravillosos. Este de que é? Este de titanio. De titanio, De titanio dese que de bazar. De titanio. Ves? Facemos unha pastiña e agora vamos a botar un poquinho de améndoa, Oh, que moída. Podemos botar améndoa tostada sin Eso máis, tamén vale? fai espesar un pouco, Claro, non? é un poquinho de carne de pemento choricero. Vale. Entón, con todo isto ahora volvemos hasta facer unha machucar. pasta que nos vai facer tanto de espesante como de saborizante. De espesante e saborizante. Exacto. E aí está. Oh. A améndoa tamén nos axuda a esmagar o allo. Mire, chámanos desde aquí, desde Ordes. Ah, Ben pues- podían vir hasta aquí. Home, tamén o digo eu. Ahora, pouco máis tarifa plana non costa o Aquí. teléfono, claro. A ver, vamos a preguntar. Mari Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Mari Carmen, tamén sendo daqui de Ordes, podías vir hasta ao plató. Oye, pois non me queda moi lonxe, Pois entón, Non é eu que excusa. sei. Era un detalle pola tua parte, ves, entras aquí e dis, quero concursar nos 50 euros. Non? Oiches, pois mira, falei contigo fai uns días, falei con Julio tamén, e hoxe vinos pasar por diante da miña casa. A Begoña Masa Julio. Ai, sí, Xa sabemos quen és. Xa sabemos quen eres. Porque Sabes- hoxe parvos non foron cando veron por aquí de comida, en Ordes, Sí. Parvos non foron estes dous. Cadrounos así. Cadrous. Por outros días que non comemos, nin en orden, nin en outro Ningún lado. lado. É verdad. Veña, Mari Carmen, por Comer hai que 50... comer, Como? Que comer hai que comer. Home, Sí, comer hai que comer. eu xe o digo, pero eles ás veces prefiren facer ben o seu traballo. No, a veces non dá Bueno, tempo. A ver, pero non si lle dá que fan tempo. moi ben os dous, Eso es, Todos eso. os que tedes aí. Bueno, gracias. Veña, por 50 euros, dime como se chama a receita que fai hoxe o home máis guapo e salado de Silleda. Zarzuela. Moi ben, Moi pois ben, está. moi ben. Non pedimos máis, tampouco un aplauso. Veña, un aplauso. Moi ben, moi ben. Ya está. Pois, Bueno, pues ahora vamos a convertir en zarzuela. Mari Carmen, nada, mandamos un bico enorme, moitas grazas por chamar e xa sabes que se estás ao lado podes vir cando queiras, vale? E eu para vos tamén. Moitas grazas, un bico grande, chao, Chao. chao. Hasta logo. Chao. Pois aí está, Bueno, mira, Cachoubos hoxe, quero que se vexa. Sí, eu saludo moitas veces. Cachoubos, Sí. Mira que pasta queda, ves? Non sei se se ve ben. Sí, a ver si se ve. Quieto aí, aí está, mira. Mira un pouco hacia esa cámara, Xulio. Aí, Mira, aí está. Mira. Que tal se ve? Mira, Sí, ves? perfecto, perfecto. Parece plastilina, Guau. Améndoa, allo, un poquinho Pemento de allo choriceiro, e pemento choriceiro. Aí temos. Moi ben. Vale? O Eso é machucao. o que volcas todo aí. Vamos botar primeiro a pescada para que este aí uns segundiños.
Mira, a pescada quitamos a espiña para que nos quede un poquinho máis. Isto fais en nada. Isto fais en nada, sí. De feito, vamos a deixar así un par de 30 segundos, damos a volta e xa temos. Pois, mentras tanto, marcho con Socorro de Silleda. Imos palo. Venga. A ver, aplaude e Socorro, por favor. Aquí. Gracias. Un pouco de ánimo, por Socorro. Que, Socorro? Contame. No, contame ti. Non sei, que queres que che conte? Non sei, estás aquí e tal, ben, coa xente de Silleda. Moi ben. Tes algo que decir de algún veciño negativo, non me digas nada positivo. Dime se tes que decir de algún veciño que che moveu os marcos, que che roubou o cebolo, eu que sei. Algo deso, este é o momento. Todo perfecto. Vale, bueno, pois vamos falar... En Silleda somos honrados todos. Bueno, eu conozco un que está aquí neste programa que... Pode haber algún, que bueno. Toto Indo. Que xa sei. Veña, mira aí as dúas receitas, e claro, vistes así, son bastante parecidas as dúas. Sí, moi parecidas. Pero é probable que o sabor non sexa o mesmo. Exactamente. Entonces aí é onde imos Xa, Socorro, pero... tropezar. Xa, Socorro, pero eu que sei a ti. Por exemplo, gustache máis o guisiño ou o arroz? Queres máis dun guiso, dun arroz? A mí gustame todo. Xa. Pero o que mellor sabor teña. Pois vamos descubrir o sabor, veña. Vamos con Xulio Mato. Vamos para lá. Vamos a dar un aplauso. Socorro está con nós. Bien. Ponte aí dese lado. Aquí. Aí está. Bueno, Socorro, eso está, Moi ben. A ver. Eso está. Mira, antes dixen que vamos a traer a zarzuela un poquinho a Galicia, que llevamos botado as patacas, pero non llas vamos botar. Moi ben, Xulio. Porque non se... Porque vamos ser puristas, porque penso que non se fixeron. Moi ben, Xulio. Entón, vamos a emplatar, mira. Sen patacas, Sen patacas. Sen patacas. Mira, Perfecto. Pero mira que piña. Vouche botar algo de marisco para que, xa que estás... Para que probes. Xa que estás, para que comas un pouco marisco. Cando veo meu cuñado quería o brigante, fixemos un biscoito, así que mira que suerte tiveches. É verdad. Hai días. É verdad. Aí está. É certo, non me Mira, que acordaba ben disso. ule esta salsilla. Aí o temos. Pois vamos dar un aplauso a don Xulio Mato, señoras e señores. Gran artista dos fogóns. É amigo tamén. Veña, vamos con Begoña. A ver, señora. Vamos alá. Ostras, mira ese arroz, eu que son de arroz, que son Vai, arroceiro. Ahora, poñémoslle así isto aquí. Para que non che estorben as patas, vouches arrimar con as finas. Aí está cruzado, está así como a min, Está así, cruzado de brazos como Está ti, así, cruzado casi de todo o brazos. día. Está así, como a min. Pois moi ben, vamos a dar tamén un aplauso a Begoña Vázquez. Gracias. Facendo un pedazo de arroz. Que di que fai, di que os fai moi ben, Alioli, Di que os fai moi ben. Queda hecho Bueno. toque. Pois mentre lle das o toque, vou dicir a Socorro que chegou o momento de probar. Vamos para aí. Veña, vamos á mesa aí á dereita, Socorro, por favor. Aí está. A ver, que é o que pasa, porque Socorro ten que probar as dúas receitas e eu, mentras tanto, regalo cartiños. Quero que me digades, para a xente que está na casa, que marisco utiliza Begoña Vázquez no seu arroz. Begoña! Cigalas e lumbrigante. Cigala e lubrigante. 664-4834-19. Chamade ao voto escoberto, 50 euriños en show. Como é Begoña? Aí vai o vaso. Como é? Cigala e lubrigante. Aí está. E agora sí, Socorro, mi má que ben ule. Ahora sí. É a zarzuela. No, en xeral. En xeral. Tampouco flipes. Aí está, Tes a chicha por aí, Socorro. Sí. Canto Nada de material. todo, bueno. Oh. Vamos a ir a Viveiro. Carmen, ¿qué tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. ¿Cómo estás? Ben, aquí moi atenta ao programa. Que che parece? Moi ben, ten moi boa pinta. Claro, que hoxe estamos facendo o produto do bo, Xa vexo. Hoxe non andamos escatimando. Veña. Tontería nos gusta. Soltouse o diñeiro, Exactamente. Por 50 eurillos, dime que marisco lle mete Begoña ao seu arroz. Cigalas e lubrigante. Moi ben, aí está, un aplauso. Que Moi me ben. dera un pouquiño ahora mismo. Como dis que non te escoitaba? Que me dera un pouquiño ahora mismo. Bueno, pois xa sabes que eso tens que vir hasta aquí. Tens que vir. De Viveiro a Ordes tampouco tens tanto. Nada, 2 horas e cuarto. Nós tiñamos unha compañeira de aí arriba e... 2 horas e cuarto. 2 horas e cuarto, o mesmo que fai Begoña para ir a... Para ir a Verín? A Ríos, ou a Ríos, sí, ou a sí. Verín. 2 a 10. Sí. Bueno, Carmen, un bico moi grande. Bueno, igual da miña parte. Hasta loguiño, Buen parabéns día. polos 50 euros. Chao. Gracias, moitas gracias Pois, a vos. gracias. Chegou o momento, de verdade, Socorro de Silleda. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe?
Non podían empatar. No, porque levamos 900 programas e o único no que empataron foi porque nos levou a televisión. De repente, chum, É apagouse. unha vez que fixen eu de xurado. Apagouse. Sí, é verdade, unha vez que fixestes de xurado. O sea, que tens que dicir, Socorro. Pola zarzuela. ¡A Zarzuela! ¡Xulio Mato! Señoras e señores, marchamos que ven coa actualidade Cora Galega e as 10 da noite a penaltis na Radio Galega. Chao, un bico enorme.